Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe temos unha rutina eficaz e sinxela para manter o corpo en movimento. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. E como non, un día máis, aquí estamos, ben acompañado como sempre. Que tal, chicos? Moi ben. Con enerxía? Sí. A tope. Moi ben, pois imos alá. En Vilalba, que eu son de Vilalba, o Concello organiza dende hai 18 anos unha escola municipal de teatro e estou apuntada desde o primeiro día e xa temos compañeiras que levamos desde que comenzamos. E ela di que é unha persoa tímida, pero diante da cámara e en persoa non o parece. Pégalle moitísimo o tema do teatro. Eu son fan de Estrella e creo que un exemplo clarísimo de que calquer momento é válido para comezar algo se ti tes ganas e ilusión. Que Estrella é a mellor do programa, sin duda algunha. Animas a todo, entrena a tope. Eu, se tuvera 30 anos menos, casábame con ela. Dibuixando círculos co pescozo, suave. Imos cara a un lado, moi suave. Cambiamos o sentido. Bueno, eu sei que témolo o estómago cheo ou non? Que, Anxo? Eu hoxe non almorcei nada, Ayuno intermitente, que din que é bo. Bueno, ao final quedamos na conversación outro día, imos cos sombreiros, no de que almorzaba cada un. A ver, interéseme saber que almorza a Estrella, por exemplo. É o café con leite con pan tostado. Cambiamos o sentido. É pan da casa, E pan da casa, non che vale de molde. Non pan de molde. Pan da casa. E Silvia? Pois eu normalmente non suelo almorzar, a verdad. Imos a non ser que cintura. teña que facer, claro, algo. Eu son de salgado. Teño sempre frutiña e... Cambiamos. E algo salgado, sempre. E Noemi? Eu de todo. De todo, salgado. Chourizo con que- pan. Non lle faz asco a nada, non? O que disfruto é un desayuno buffet, non está escrito. Pero na casa non temos buffet, non? Pero fago. Xuntamos xeonllos. E Anxo tamén, tortilla. Eu salao casi sempre, sí. E tú? Pois eu solo almorzar queso batido fresco, métolle, cambiamos, métolle un pouquiño de proteína de sabores e mezclo aí con frutos secos e con arándanos e o que solo almorzar. E un cafiño con leite non falta nunca. Ves, así está o tipo. Cambiamos nocellos e pulsos. Pois é o café que non falte polas mañás, cambio de de nada. pé. E vos na casa que soledes almorzar. Hacia adentro. Moi ben, e ora imos a pasar xa, unha vez que xa sabedes o que almorzamos, imos pasar ao quecemento, vale? Necesitamos unha colchoneta. Almorzar queixo fresco batido. Uf, eso donde este un pinchiño de tortilla, como Dios manda, ou unha tostada de xamón e queixo. Queixo fresco. Colocámonos en cuadrupedias, máis separadas a anchura dos ombreiros, os xeonllos separados a anchura das cadeiras e imos alá, simulando como se fósemos un gato cando está enfadado, sacamos as vértebras aí apuntando hacia o teito e miramos o frente, empuxamos o ombligo hacia o chan e encollemos aí, miramos hacia o ombligo, sacando vértebras apuntando hacia o teito, vale? Imos facer aí unhas pouquiñas máis, movimentos suaves, controlados, eso é. Unha última. Vamos a ver. Miro frente, moi ben. E quedamos aquí para o seguinte exercicio. O que imos a facer é elevar un pouquiño os xeonllos en isométrico. Traballamos aí e mantemos uns segundiños aí, activando todo o corpo, repartindo ben o peso do corpo. E aguanto aí, manteño a espalda reta. E aguanto aquí uns 30 segundiños aproximadamente, vale? Respirando. Levando o ombligo hacia adentro cada vez que exhalo. Inhalo pola nariz e exhalamos pola boca. Mantemos uns segundiños, moi ben, aguanto aí. Xeonllos separados uns centímetros do chan, non máis. Últimos segundiños, 5, 4, 3, 2, 1. Vale.
Relaxo uns segundiños e ora o que imos a pasar o exercicio escalador. Estendo as pernas ora e ora levo xeonllos intercambiando unha e outra hacia adiante, vale? Manteño a posición de táboa. E con isto imos a ir quentando o corpo, cheo de enerxía para comezar a mañá, para comezar a sesión. Apretamos, eso vixiamos ese cuiño, Estrella. Estendo un poquinho máis o corpo. Se non podemos, levamos xeonllos ao chan. 3, 2, 1. Vale. Relaxamos uns segundiños. E xa vos digo, na casa, hoxe, imos a traballar con colchoneta e con halteres de man, vale? Imos a facer exercicios de forza. Así que preparádevos porque comezamos. No, nunca fixen teatro, a verdade que non, pero que se mo propoñen, eu pa diante, animaría. Mais alá de algunha obra do cole ou así, cando era pequena, non fixen teatro, pero non tería problema en pintar a mona facendo teatro. Entón, o que imos a facer é traballar os bíceps agora. Imos a separar os pés a anchura das cadeiras, imos a xuntar os cóbados aos costados, cos antebrazos mirando frente, collo aire e solto, flexionando os cóbados, collo aire e solto. Cada vez que solto, ombligo hacia dentro. Collemos aire. Eso é, van 4. Imos a facer 10 repeticións na casa. Van 6. 7. 8. 9. E 10. Moi ben, imos a relaxar uns segundiños, sombreiros, relaxamos pernas e o seguinte exercicio é, fixadevos onde acabábamos, prácticamente acabábamos aquí, cerca dos sombreiros. Ahora, imos a arrimar os halteres de man aos sombreiros e imos a cambiar a posición das mans, vale? Os halteres de mans miran o un ao outro e o que imos a facer aquí é empuxe de ombreiros cara arriba, vale? Cóbados preto dos costados, collo aire e elevo, volvo a mesma posición inicial e solto arriba. Non cambiamos a posición dos halteres, sempre igual. E iso é. En posición de martillo. Podemos semiflexionar un pouquiño as pernas, sobre todo se traballamos con moito peso. Imos ca última. Moi ben. Relaxamos ombreiros. Creo que a idade que ten Estrella, co que tanto ela aparenta físicamente como mentalmente, é a demostración de que manter activa a mente e o corpo manténnos tamén xóvenes. Entón, imos a comezar facendo o traballo de bíceps. O que fago é collo aire, solto. E unha vez aquí, collo aire, solto. De acordo? Volvemos á posición inicial e comezamos. Eso é. Contamos aí, miramos que os cóbados primeiro estén preto das costelas e despois elevamos. Imos a facer 10 repeticións. Van 4. Van 5. Sin que se abran eses cóbados. Van 6. Traballo de bíceps. E de ombreiro. Van 7. Ánimo. 8. 9. E van 10. Moi ben. Relaxamos, ombreiros. Iso é. E agora imos a traballar solo cun halter de man. Imos a deixar un no chan. E imos a facer un exercicio que se chama snatch, vale? O que imos a facer é o seguinte. Vou a separar os pés un pouquiño máis das anchuras das cadeiras, vale? Aí, nesta posición, vou a traballar sempre cun halter de man intercambiando un brazo e outro. O que vou a facer é, vou a levar o brazo completamente extendido, vou levar hacia o chan, levando o cu hacia atrás, vou me poñer nesta posición para que me vexades, levo o cu hacia atrás, espalda sempre recta, inclino o tronco hacia diante
levo o haltere de man cerca do chan e aí subo, baixo de novo e aquí cambio, vale? Eso que imos a facer. Imos a facer 10 con cada brazo. Imos a comezar co brazo dereito. Metemos o brazo completamente reto, apuntamos hacia o chan, pés separados en chura, un poquinho máis da anchura das cadeiras. Collo aí abaixo e subo. E cambio. Collo aí abaixo. Eso é, e imos cambiando. Sempre a espalda reta, o cu hacia atrás, as pernas flexionadas. Eso é, seguimos facendo, moi ben. Estrella, temos que flexionar as pernas. Mira, cando baixo, mira, manteño a espalda reta, as pernas flexionadas, nos seguimos facendo na casa e subo, vale? A espalda reta. Non arqueamos a espalda, eso é. E cambio, eso é, arriba, moi ben. Gracias. Cantas van? Esta sería a última. Última con cada brazo, veña, unha máis cada brazo. Eso é, flexionamos as pernillas atrás e o cu, eso. O cu para atrás. E o cu para atrás, moi ben. Además, co zupo no que son, non che digo eu que algún día non faiga crap por algún lado. Confiamos en que non, pero... Colocamos boca arriba. Ahora, separamos os pés a anchura das cadeiras, acercamos os talóns aos glúteos, brazos estendidos ao longo do corpo, collemos aire aquí e elevamos pelvis arriba. Apretando glúteos e baixo suave, apoiando todas as vértebras e volvo a subir. Apreto glúteos, levo o ombligo hacia dentro e subo. Manteño as plantas dos pés sempre apoiadas no chan, apoio vértebras, subimos e facemos ponte de glúteo. Apreto e se vou apoiando vértebra a vértebra, controlando a baixada e a subida. Eso é, cantas van, que xa perdín a conta? 7. 7, verdad? Eso é. Moi ben. Van 8. A cabeza sempre apoiada. Van 9. E van 10. Moi ben, levamos ahora as pernas hacia nós, agarramos os xeonllos e dibuixamos círculos. Aquí, polo que vexo, están caladiños, pero creo que están traballando moi ben, verdad? Sí. Polo menos non se queixan, o sea, que eso é importante. Cambiamos hacia o lado. E agora, o que imos a facer, mentre eles se relaxan, uns segundiños, imos a traballar xa co cu arriba, apretado nesta posición, manteño aquí, e o que imos a facer é o seguinte, vou a coller, esta vez, os halteres de man, vou elevar os brazos, vou nos xuntar arriba, os brazos sempre estendidos, e o que vou a facer, mantendo o cu apretadiño aí arriba, ombligo hacia dentro, vou levando os brazos hacia atrás, e expulso aire hasta a altura dos ombreiros. Entendido? Sí. Vale, colocamos na posición inicial, apretamos glúteos, talóns cerca dos glúteos, pés separados en das cadeiras, brazos extendidos, collo aire hacia atrás, manteño brazos completamente extendidos e solto arriba, hasta a altura dos ombreiros e volvo hacia atrás e solto arriba. Eso. Estamos traballando aí os glúteos, sempre activos, zona ombreiros, tamén do peito, a espalda, un exercicio bastante completo. Eso é, aguanto aí, apretamos, mantemos esa pelvis aí arriba, glúteos activos, van 6, eso é, van 7, un poquinho máis arriba, Noemi, o cu, aí, Que baixa al van solo. 9, e van 10, ben, relaxamos. Claro, un traballo de core, de espalda, de pernas, de cu, de todo, e a maiores pois meteu o brazo. Exercicio super completo. Encantoume. Ahora, fixademos a diferencia, vale? Ahora o que vamos a facer é flexionar os óvados, mantendo e apuntando hacia o teito e levando os halteres de mans como se nos fósemos a golpear a cabeza, vale? Tamén chaman este exercicio rompecráneos. Entón, que non consiste neso, obviamente. Mantendo a posición inicial aí arriba, flexiono cóvados, levo hacia a frente, estendo, flexiono cóvados,
e estendo. Mantendo o cuello arriba, apretamos, activamos sempre todo o corpo e facemos este exercicio específico de tríceps. Van 4. En realidade non, é que non habíamos empezado. Non che vou mentir. Non che vou mentir, pero se queres que vayan 4, parece... Vos na casa así que me estás facendo caso, seguro. Eu levo 7. Van 7. E 8. Van 8. Mantén o cuiño arriba, Noemi. Van 9. E a 10ª, moi ben. Levamos de novo os xeonllos hacia nós. Eu pensei que se estaba como extendendo un pouquiño máis na explicación, porque era máis raro, e para cando me din conta levaban 4. Bueno, despois intentei facer algúns máis rápido para recuperar. Silvia quixo escaquear e pillárona, e entonces despois, como non lle saliu ben a xogada, pois aproveitou e deulle aí a tope para quedar mellor, pero foi escaqueada total. Entón, imos a manter a posición que estábamos antes, ben separados a anchura das cadeiras, talóns cerca dos glúteos, aí apretando glúteos, activando o core en todo momento, e agora, cos halteres de mans, imos a abrir os brazos á altura dos ombreiros, collo aire, e xunto arriba, activando aí o peito. Collo aire, ao abrir, e xunto arriba. Veña que estamos acabando. Quédanos solo 7 repeticións e xa damos por finalizada esta sesión. Só nos quedarían os tiramentos. Ánimo, 5 nos quedan aí, Activamos ben a zona do peito. Quédanos 3. Mantemos o cuiño arriba, Noemi. Apreta aí. Cuiño. O cuiño arriba. Unha última. Moi ben. Deixamos xa os halteres de mans ao Eu lado. penso que é un tema visual, porque o meu cu ocupa o seu espazo, entón parece que está baixo, pero está arriba, porque eu notaba arriba. O mellor a gravidade tamén o baixou. Non o sabemos. E agora imos a estender as pernas, imos a estender os brazos, estiramos aí todo o que podamos, as puntas dos pés miran hacia baixo, imaginamos que nos tiran dos nocellos e máis dos pulsos, que imos a crecer uns centímetros, aguantamos aí uns segundiños, eso é, un poquinho máis, moi ben, relaxo, agora flexionamos o xeonllo dereito, levamos aí hacia o lado esquerdo, miramos hacia a man dereita, aguanto uns segundiños, cambiamos agora, mesmo exercicio, cambiamos de lado, aguantamos aí, perna de abaixo ben estirada, e aí, intentamos mirar hacia ela, si podemos, relaxamos, moi ben, soltamos ahora, imos colocando posición sentado, sentámonos, e agora imos a coller arriba aire, subimos brazos, e doblando da cintura, imos cara adiante, soltando, manteño aí, onde chegue, pernas estiradas, se non chegamos así, flexionamos un pouquiño, non pasa nada, aí sin forzar a espalda recta, aí aguantamos, levamos o peito cara adiante, agora volvemos ao centro, levamos o cóbado hacia nós, pasamos a man por detrás do cóbado contrario, empuxamos o brazo hacia nós. Aguantamos uns segundos. Vos na casa podedes estirar todo o tempo que queirades, vale? Canto máis estiremos, mellor. Cambiamos. Eso é. Vale. Moi ben, despaciño, imos colocándonos de pé. Moitísimas gracias por estar un día máis aquí en Pulso Activo. Lembrade, manter o corpo en movimento, aínda que sexa un pouquiño cada día. Eu son Edio, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí señor. Un día máis, eso é, campións.